Nun formato de fábula, nun texto no que os protagonistas son animais, contase unha historia moi humana e moi actual. Unha cousa que ten moito que ver coa actualidade, o tema dos refuxiados, dos prexuízos que hai cas persoas que veñen de fora, todo iso que forma parte do noso día, da nosa actualidade, está contado dunha maneira máis distendida, máis relaxada, o que permite o formato de fábula, pero que teñas referencias e a realidade tan próxima pois vai entender facilmente cal é a historia que hai detrás desa especie de escaparate, non? Que son os animaliños aos que lle suceden as cousas que se contan na novela. Ben, eu creo que fan uns textos que, aínda que están pensados para o público infantil, este libro eu creo que encaixa perfectamente na lectura dun rapaz ou rapaza de 9, 10 ou 11 anos. Eu son exixente co léxico e coas estructuras, eu fago unha linguaxe coidada e que creo que tamén a lectora agradecen que a un rapaz ou rapaza desa idade non os consideres incapaces de entender un texto no que haxa riqueza verbal, no que haxa frases longas. No final a lectora agradecen que ti os consideres suficientemente intelixentes e capaces de entender o que lles queres contar dunha maneira coidada e con un estilo exixente e ambicioso.